Sempre me gustou, é algo que teño como objetivo persoal cando acabe a miña carreira deportiva ou cando acabe a carreira, poder exercer plenamente. Este é o soño que teño a nivel profesional de adestrador de porteiros. Entonces, para min, cando me dixeron que había a posibilidade de entrenar aos nenos, eu encantado. Sempre che reciben cos brazos abertos, non só a min por ser xogador de Bergantiños, eu creo que a todos os adestradores das bases. Si que aproveitas e xogas con eles, a veces tamén, eles creo que igual tamén lles gusta. Aos nenos o que quero ao final é xogar, pasalo ben e pouco máis, pero non ten nada que sexa eu especial, non, ao contrario, son Santi e veño aquí o que eu aprendí, o meu bagaje e intentar enseñárbolo. Daquela, eu creo que iso é o que trato de enseñarlle aos chavales e o que eles, a ver se poden pillalo ou non. A veces un como persona igual ten un mal día ou un día regular e chegar ao verde veñen cunha sonrisa, veñen cunha ilusión tremenda e diste, alegra o día, sobre todo ves pola tarde e acabas o día fenomenal. A verdade é que a veces falando cos meus amigos hasta me din que son un pouco afortunado, a mí extrañame, pero como que teño moi claro sempre, daquela, desde que acabei selectividade, sabía que quería facer INEF, ou, Ciencias da Actividade Física do Deporte, como se chama hoxe en día. Sempre tuve en claro, a verdade, non teño problema en estudiar, entrenar e depois entrenar aos nenos. De feito, este ano incluso fago toucas prácticas da carreira, daquela é como 4 cousas á vez relacionadas co deporte. Eu estou encantadísimo, porque todo o que sea aprender, gústame non saber nada, encántame estar incómodo e preguntar e desconocer moitísimas cousas. Non se pode abarcar todo, pero sí que me gusta estar un pouco inquieto. Cos máis pequeniños sí que que aprendan a caer, a familiarizarse co balón, ao final son moi xóvenes, e sobre todo que disfruten, en ambas edades, que disfruten, ambas categorías, que disfruten, que vexan o fútbol como algo divertido, sin basarse no resultado e todo eso, porque creo que eso é daniño para eles, non sirve para nada, porque ao final o que vas provocar é que eles acaban queimándose, atrevíame a decir hasta os 16, 17, non importa o que logren como resultado, sino que fagan deporte, que adquiran hábitos de saber moverse, de sociales, de aprender a comunicarse, de integrarse nun grupo, sentirse responsables co grupo. Creo que ese é o principal objetivo. Eu creo que non só nos porteiros, creo que en fútbol en general, pero obviamente como que o porteiro está máis no foco, ese pensamento, esa sensación que se lle dá aos nenos de que fallas e eres como un apestado. Daquela, igual, como o porteiro está máis exposto a eso e só acabar en gol, non queren experimentar esa sensación, que é fenomenal, porque ao final aprendes a manejar certas emociones e situaciones. Daquela, para min, é un aprendizaje brutal. Tamén teño que dicir que personalmente eso non o aprendín hasta os 20 anos, así que é mellor casi enseñarlos desde pequeno, pero eu creo que o que crea esa sensación de rechazo é ese sentimiento de que si fallo, como que son o elegido pa mal. Intento mirar ou leer ou informarme sobre certas cousas
a raíz deso, pois, como falo con moita xente, non? Ti é como chegas ali á área pequena e tes certos produtos, intentas mezclar e a ver se sale o experimento, non? A veces sale ben, a veces sale mal. Gústame, sobre todo, pois, ter unha actitud positiva, unha actitud na que lles guste. Eu os primeiros días dicía aos nenos que é increíble fallar. Fallar é o máis bonito que hai. Daquela, creo que eso tamén, se llos din, pois, quitaslle un peso encima, é o que che dicía antes, que podes crear rechazo, pois a eles quitaslle. Trato de, igual, o que eu botei en falta, ou analizando o que botei en falta, intentar darllo, non? Si que é certo que non, eu creo que me sinto afortunado de todos os entrenadores porteiros que tuve a largo da miña vida, desde os 5 anos, creo que eso para min é increíble, porque desde os 5 anos, 6, desde que teño uso de memoria, creo que non teño queixa de ningún adestrador de porteiros. Igual é máis naquelas etapas a sensación que che dan non os adestradores porteiros, sino os xogadores, o entrenador, a xente de fora. Joder, acórdome que, bueno, máis anecdótico porque é un xogador conocido como é Angeliño. Eu acórdome que estábamos na de Calvo cando era o campo natural, e o Angeliño a min botábame unhas broncas, eu quedaba hundido, eu iba hundido para casa porque polas broncas de Angeliño, me acordo, porque se enfadaba, mas el tiña un bo xenio, e claro, eu tiña sentimento de culpabilidade por eso, pero ao final, claro, a esas edades non te das cuenta tampouco, non é a maldade ninguna. Outra cousa é cando xa eres consciente de que se faga eso, pero intento enseñarlles cousas que eu penso que son as adecuadas. Despois, se é o correcto ou non, aí xa cada un que opine. Sí, porque ao final creo que isto é como educar, non? Eu penso que educar, ao final, ti plasmas o que absorbes, non? Daquela ti colles certas corrientes, por así dicilo, e intentas plasmarlo a eles. Eu, pois, intento, pois, penso que unha cousa é boa ou mala según o que eu vivín, ou tamén está o de informarte ti, pero sí que intento o que eu aprendín, pois, plasmalo en eles, porque senón non sei que podía enseñarlles, claro.